Esta mañá era presentada no Concello a 8ª edición da Festa do Polbo de Palmeira. A cita gastronómica terá lugar esta vindeira fin de semana, nunha dobre xornada de sábado e domingo. Como é tradición, a festa desenvolverase na propia esplanada portuaria, nunha carpa instalada para a ocasión. O encargado dos fogóns será novamente o afamado polbeiro Manuel Veloso. Preparado polo gran maestro Veloso, que xa nos acompañou desde a primeira edición que tivemos do pulpo. Estamos na 8ª ahora mismo. Paramos un par de aniños aí debido ao tema do Covid, pero bueno, xa o ano pasado se fixo, foi un gran éxito, e esperemos que este ano siga sendo un gran éxito tamén. Durante os 2 días, a par da degustación, terán lugar tamén un amplo e variado programa de actividades que incluirán diversas actuacións musicais. O pregón correrá a cargo do escritor Francisco Antón Vidal. Dende o Concello animan a asistir a esta festa, que co paso dos anos se está a converter nunha das citas ineludibles do verán ribeirense. Logo de 8 anos eu creo que como decía, xa é unha data que tanto os palmeirenses como o resto de xente do noso Concello e da contorna, así como a visitantes, pois teñen xa bastante mentalizada, non? É un evento que normalmente pois ten gran afluencia, que soe concluir con gran éxito de asistencia e, polo tanto, creemos que debe seguir consolidándose no mes de agosto no que é o Porto de Palmeira. Eu encantada de que nos acompañen pois en gran parte todo artistas locales, músicos locales, porque creo que é outro xeito tamén de seguir potenciando todo o talento que temos aquí. Dende a organización agárdase recuperar as cifras de asistencia previas á pandemia. Servirase ao redor dunha tonelada de polbo, e o prezo da ración será 13 euros.